Bueno, moi boa tarde e benvidas a todas e a todos. Antes de comenzar, informarvos de que a charla vai ser gravada e que imos tentar ter os micros pechados para non interferir na exposición das ponentes e comentarvos tamén que o chat vai estar permanentemente aberto por que se alguén quere deixar as cuestións, que ao final de todo, despois da última ponencia, trataremos de darlle respostas e tamén se alguén quere intervir, pode pedir a palabra tamén polo chat e intervir tamén ao final. Ben, como ben sabedes, dende AMPAs Galegas estamos comprometidas coa defensa do rural, con ese rural vivo, actual e futuro que garanta que as nosas fillas e fillos podan construir nel unha vida chea. Non? Como sociedade que tamén é rural, non podemos permitir que un dos seus piares fundamentais que é o ensino desapareza, pero tampouco podemos tolerar as desigualdades entre o alumnado galego que acode aos centros de ensino urbáns e aqueles que o fan nos colexios rurais. Entendemos, que urxe elaborar un plan específico educativo para o rural e non queremos quedarnos só na reclamación que vimos facendo de maneira permanente a Administración, senón que elaboraremos un traballo amplio, froito de diferentes actividades como a que hoxe nos trae aquí, que é o terceiro dos 4 foros para os que contamos unha vez máis coa voz de quen sabe para aprender delas e ofrecer á sociedade galega outra resposta máis que se xunte ás moitas que berramos na defensa do noso rural. Hoxe falaremos de lingua e cultura con Marcos Maceira, Mercedes Queixas, Anxo Moure e Alberto Ansede. Queremos, por último, darvos as gracias a todas en nome de AMPAs Galegas polo vosso interese e participación e, sen máis, doulle paso a Fernando Lacaci, presidente da Confederación. A lingua é o corazón no que vivimos. É o lugar onde queremos estar e eu particularmente é quizáis a maior das causas de grupo polas que me gusta pensar que traballo. ¿No? Neste caso, lingua rural parece que son o mesmo, desgraciadamente, ata nese punto estamos traballando a conta. ¿No? Nin o rural está a conservar a lingua como baluarte, ¿no? Como lugar onde é intocable. ¿No? Poucas cousas desacogan máis que entrar nunha vila, nunha aldea, nun espazo que temos identificado como fondamente noso, escoitar a súa xente, sobre todo a xente nova, falar en castelán. ¿No? Nese castelán mal falado no que se fala, pero en todo caso en castelán. A nos, nestes foros, nesta idea que temos, importanos moito que vos digades. Non nos importa tanto que haxa moita xente hoxe aquí, porque isto vai quedar, vai se reproducir, vai se extratar e vai se divulgar, e o que importa é esa divulgación. Importanos moito que vos digades. E neste caso importanos moito sacar de aquí, na medida do posible, non? Por que estamos perdendo a lingua? Por que estamos perdendo a cultura? Por que todo se homoxeiniza a unha cultura que tampouco é necesariamente allea? É como unha cultura recién creada onde só hai unha forma de mirar o mundo, de ler o mundo, de falar o mundo, de escoitar o mundo. ¿No? Eu son dos que penso que se perdemos a lingua, perdemos a vida. Perdemos a vida do pasado, a vida do presente e a vida do futuro. Seremos outra cousa, tampouco hai que ser tremendistas, pero non seremos o que deberíamos ser. Pero ainda así non entendo por que está pasando. Non entendo, si entendo, evidentemente, todo o que podamos falar do desleixo das institucións, do abandono ou do interese en acabar con unha determinada forma de expresión e de comunicación. Pero non entendo por que hai este seguidismo constante de toda a poboación e mesmo da xente nova cara a un abandono que se está acelerando escandalosamente. A mellor son eu o único que non o entendo. Se somos máis, pois agradecereivos que nos iluminedes nesta idea. Moitas grazas por estares aquí, moitas grazas por compartir con nós e moitas grazas por todo moi interesante que seguro que habedes falar. Moi ben, empezamos entón con Marcos Maceira, ele é profesor de Xeografía e Historia e desde 2014 é presidente da Mesa pola Normalización Lingüística e portavoz da plataforma Queremos Galego. Forma parte do comité directivo da Rede Europea para a Igualdade das Linguas, cunha das vicepresidencias da entidade. Así que, cando queiras, Marcos.
Bueno, en primeiro lugar, agradecer a Ampas Galegas o convite. Para nós é un placer facer aquela cousa con Ampas Galegas. Estamos, entre outras cousas, dentro desa proposta de bases para a normalización no ensino, onde non só estamos a Mesa e Ampas Galegas, senón tamén as principais organizacións sindicais do ensino ou os movimentos de renovación pedagóxica. Non? Bueno, agradeces ademais sempre a asistencia de AMPAs como esta que están liderando en moitas cousas, mas tamén no que debería ser realmente un proceso de normalización lingüística. Non? Sobre as cuestións que se estaban colocando agora, ben, pues é evidente que existen prexuizos sobre o galego, que eses prexuizos tamén existen no rural, non hai que confundir mesmo o uso que se fai do galego con coa lealdade que pode ter o galego as persoas que o usan. Non hai, son dous elementos diferentes. Digo isto para avanzar tamén algún aspecto positivo que tamén seguramente haxa e sobre o que habrá que traballar. Non? En todo caso, eses prexuizos existen. Os prexuizos, o nacemento deles son intencionados. Non? Por un lado, preténdese infravalorar a sociedade que fala unha lingua, non só se considera como negativo o uso da lingua, senón a propia sociedade que a fala. Non? Detrás disso está o desprezo polo feito de sermos galego, polo feito de existirmos como povo. E pretenden pois, limitar, de alguma maneira, a capacidade colectiva que temos para o que for, non? Pois, para o desenvolvemento social, económico, humano, bueno, e tamén limitar a procura por nós mesmos de solucións aos nosos propios problemas. Non? Esta orixe os presuizos que hai sobre o galego non os actuais, os que existían no franquismo, os que existían antes do franquismo, bueno, e os que existen pois desde que a lingua galega deixou de actuar, cando menos, como lingua oficial, non? Desde que interfire outra lingua imposta, que é o castelán. Iso non ten ningún tipo de dúbida. Non? Mas tamén podemos, a contra, dicir que todos os povos que se desenvolveron socialmente, económicamente, bueno, os mesmos que están encabezando hoxe os índices de desenvolvemento humano nas Nacións Unidas, son povos que en algún caso mesmo recuperaron a súa lingua dunha situación semellante á nosa, ou mesmo peor. Non? O caso de Finlandia pois un caso coñecido onde pois, había prácticamente desaparición do finés e hoxe o finés, afortunadamente, como outras linguas tamén pois, neses contextos, están recuperados. Están, hoxe falase finés en Finlandia. Iso parece unha obviedade de dicilo, pero que ás veces están, de tantas cousas que nos din, da sensación de que no mundo non se fala ninguna lingua máis que inglés español. Bueno, evidentemente é falso, non? En Finlandia a lingua que se emprega é o finés e Finlandia é un dos países que está pois, encabezando o ranking de desenvolvemento humano das Nacións Unidas. Ben, logo, máis dos prexuizos intencionados, claro, iso provoca a ausencia do galego e exclusión do galego. E provoca tamén, ou está detrás dun contexto onde empregar o galego, transmitir o galego mesmo, é moi difícil, non? A perda de transmisión xeracional entre as diferentes xeracións de galego falantes é algo que pois cada vez está acelerando máis e un proceso relativamente recente, non? Bueno, non é que non existise antes, o que agora, efectivamente, o proceso de aceleración diso é moito máis agudo do que era pois hai décadas ou hai 100 anos, non? É moito maior. E isto ten que ver tamén coa consideración, outro prexuizo, de que para crecer socialmente é preciso abandonar a lingua propia, non? E ten relación con todo o que comentei antes sobre esa visión que hai de Galiza da existencia colectiva como povo e da posibilidade de desenvolvernos. Entón, a única opción que teríamos, segundo esta visión, sería abandonar a lingua. Ben, isto é algo que xa hoxe está perfectamente demostrado que non é así. Non? Ninguna persoa, polo feito de pensarse español, mellorou o seu estatus social. E además cada vez é máis comprobável que isto é así. Non hai unha relación entre a abandono da lingua e mellora no estatus. Mais o prexuizo continúa vivo porque además está moi alimentado. E despois na cuestión da ausencia e da exclusión é algo que tamén está promovido desde os poderes públicos. Non?
non é recente tampouco, é algo que é histórico no galego, esta promoción da exclusión do galego por parte dos poderes públicos, coa diferenza de que nos últimos 40 anos de autonomía, en teoría, eses poderes públicos teñen a obriga de facer o contrario do que viñan practicando nos 450 anos anteriores. Non? Ben, agora, teóricamente, segundo o Estatuto de Autonomía, pois o galego é lingua oficial en Galiza e os poderes públicos teñen obriga de promoverlo. Ben, aí se acudimos a datos perfectamente contrastables por calquera, o mesmo con das fontes, vemos como relación, en principio, vamos centrar na mocidade, poderíamos ir a outros, non? Nós na mesa, pois, precisamente, temos feito estudos para tentar medir un pouco as cousas, e cando falamos, tentamos falar con base na realidade que podemos contrastar, non? Porque ás veces tamén do outro lado opoñes por realidades, que, bueno, isto das fake news, non? E as diferentes mentiras que tamén se siguen verquendo hoxe sobre o galego. Ben, un ámbito como dos xogos e xoguetes, e aquí entramos tamén en videoxogos, etc. Bueno, todo, calquer elemento que poida servir para o lecer para os rapaces e rapazas, non? Para a mocidade e para a infancia. Ben, nos contabilizamos que só o 0,4% dos xogos e xoguetes comercializados hoxe teñen algo en galego. E algo en galego quer dicir, por exemplo, un xogo para un neno ou unha nena de 2, 3 anos seguramente non teña nada, en galego non teña nada audível. Son habituais xoguetes que falan. Non? Bueno, en galego non hai ningún. E nese 0,4% entran só instruccións, por exemplo, non? Ou algún elemento que dentro do xoguete. Ben, é o 0,4%, quer dizer que non hai ningún na realidade, non? Hai menos de, cada 100 xoguetes, menos de un está en galego. A metade, ni sequera a metade dun. Ben, outros ámbitos de lecer, que tamén teñen moita influencia na mocidade, como o das plataformas de streaming, de televisión, non? Bueno, a mocidade e non mocidade, calquera de nós pode ver un filme, unha serie a través de Netflix, ou Netflix, HBO, calquera destas. De máis de 25.000 títulos que teñen no catálogo, exactamente teño por aquí o dato, son 25.832 títulos, só hai en galego, en versión original, 25, é menos de un de cada 1000. Ningún deles está o lexendado ou en versión dobrada o galego, non? Ben, a exclusión, bueno, calquera de nós pode comprobalo, pode ir calquera a Netflix e ver como hai pois series coñecidas, filmes, debuxos animados, o que for, como pode haber en chinés, pode haber en coreano, que é algo moi habitual, ver cada vez máis, porque está crecendo o cine en coreano, onde tamén, por certo, a lingua de uso habitual é o coreano, como non podería ser de outra maneira, tamén por estas falsas ideas que temos ás veces. En galego non hai nada, ni siquiera dobrado ou lexendado, como dicía. Bueno, podemos seguir así por, bueno, pues, por outras cousas. A televisión, só de luns a venres a presenza do galego é do 4,6% e baixa o 2,7% na fin de semana. Non? Precisamente en relación a esas dúas cousas, tanto a presenza na dobraxe, lexendaxe, audiodescripcións ou a presenza na televisión infantil e juvenil, este foi o que nos levou recentemente a impulsar a iniciativa Xabarín, que bueno, foi aprobado no Parlamento Galego e veremos, ou tentaremos facer seguimento de que evidentemente se cumpra, non? Pero non hai ningún rapaz ou rapaza, nin no urbano, nin no rural, que hoxe poida chegar a casa, prender a televisión e ver algo en galego que non estea na TVG. Cando a oferta é esmagadora, vamos, a oferta falaba de 25.000 títulos, que se poden ver, isto comparámoslo co que acontecía a finais dos 80 e non é, claro, non é comparación posible, claro, había quen dicía, claro, hoxe hai dúas canles da televisión galega, e había unha a finais dos 80, pero a finais dos 80 só había 3 canles de televisión, había a primeira, a segunda e a galega, e hoxe, efectivamente, a galega ten o dobre de canles de televisión, pero a oferta incrementouse exponencialmente, non ten nada que ver a oferta de hoxe co que había, bueno, xa non digo hai 30 anos, non ten nada que ver hoxe co que había hai 10 anos. E o galego aí, bueno, pois a ausencia é absolutamente clamorosa, non? Está tamén a cuestión do ensino. Bueno, o ensino, e iso ten a ver cos persuízos e o propio tratamento que se lle dá ao galego no decreto por o lingüismo fomenta estes persuízos de que o galego non vale para materias que levan
en apariencia ou na visión que existe sobre as cousas, que pode ser falsa ou non, evidentemente falsa, pero aparece que as materias que serven para algo na vida, esas non poden ser en galego, non? Evidentemente eu sei que é falso, que bueno, todo fai falta na vida, non imos expresar nada, pero bueno, hai unha visión de que hoxe só o que ten a ver coa tecnoloxía ou ten a ver bueno, con determinadas ramas do coñecemento son as que son útiles, non? Mentres as que teñen a ver coas humanidades ou outro tipo de ámbitos científicos, pois que non teñen ninguna utilidade. Ben, claro, cando matemáticas, física, química, tecnoloxía, que son as que máis carga horaria teñen aínda hoxe, non? O galego está excluído, claro, non se pode chegar ni siquiera a ese 33% que marca como objetivo, como tope para o galego o decreto de plurilingüismo, ben, pois a situación tamén é a que é, non? E, evidentemente, ademais o ensino non está a favorecer a adquisición dunha competencia lingüística adecuada. Isto xa víamos nós, bueno, xa nos facemos un estudo tamén no uso infantil a situación do galego na educación infantil, non? Xa a situación de exclusión está mellor no rural, pero está algo mellor no rural, non está moitísimo mellor no rural. Quer dizer, que se hai datos como, falo de memoria, pero andaba na cidade de Vigo entre 2 ou 3% do uso galego na educación infantil, no rural, pois pode haber escolas onde estean o 20 ou 30%. Claro, a situación é moitísimo mellor en comparación diso, pero non é a situación ni moito menos ideal, non? Porque unha lingua que só se usa no 20% quer dicir que no 80% esa lingua non existe, non? Bueno, supoñendo que os datos, claro, que cando di que hai un pouco de galego, iso sexa realmente así, porque nós temos comprobado en moitas escolas, tanto urbanas como rurais, que o que se considera que a utilización do galego, un pouco de galego, pois é para determinadas festividades ou determinadas datas, o Día das Galegas, pois ese día falar galego, non son, claro, as cousas anecdóticas pois son as que se deixan pro galego, non? E as cousas importantes nesas é onde se exclúe sistemáticamente o galego. Ben, todo isto, claro, dá como resultado que haxa os datos de hoxe de cantidad de alumnado que non sabe falar galego, que non ten competencias para desenvolverse en galego, sexan datos que a calquera persoa cun mínimo de conciencia, pois a alarmarían, porque que un de cada 4 rapaces e rapazas menores de 15 anos non saiban falar galego, e este dato dá o Instituto Galego de Estadística no 2019, e agora o último estudo que fixo a Real Academia baixa un pouco, pero bueno, xa son as competencias en pois, o rematar o cuarto da ESO, bueno, baixa un pouco, pero ainda así, ainda que fose moitísimo menos, non é moito menos, pero ainda que fose moitísimo menos, que exista alguén que diga que non é capaz de falar galego, xa é algo que debería alarmar a calquera administración que realmente estea comprometida coa promoción do galego, non? Como, por outra parte, en teoría, pois é unha obriga legal. Claro, evidentemente non son só os espazos de desenvolvemento da mocidade onde o galego está excluído, non? Son tamén entre nos que se desenvolven os adultos, que en teoría tamén tiñan que participar nesa transmisión do galego. Pero claro, non é só a transmisión familiar o que influe nisto. Se o presuizo se mantén, se a exclusión se mantén fora do núcleo familiar, e se toda a desaparición do galego fora do núcleo familiar está aí, ou a ausencia, claro, o que non se pode pretender desta situación é que se manteña perfectamente a transmisión xeracional e que o galego se manteña con toda a normalidade, non? Porque non é compatible a ausencia da maior parte dos espazos de uso pois co resto de cousas que se pretende que para o galego acontezan sen ningún tipo de actuación, non? E falo de actuacións porque en relación ao castelán actúase perfectamente, non? Por exemplo, existen máis de 500 disposicións legais no Estado que obrigan a presenza do español. Falo desde legislación de consumo, de información aos consumidores, de etiquetaxe, a pois todo o que se nos pode ocorrer, non? Transportes, etc. Todo iso regulan moitos aspectos da nosa vida onde a presenza do español é absolutamente obrigatoria. E, pro caso do galego, no mellor dos casos,
aí pode haber unha permisividade de que exista o galego. Mas claro, o que para o español está reservada a obrigatoriedade e para o galego, en todo caso, o non por, supostamente, non por obstáculos a que o galego estea, sempre e cando, que isto tamén se fixa, por exemplo, na legislación de consumo, permítese a etiquetaxe en galego sempre e cando vai acompañado perfectamente do español, non? É posible que algo vaya só en español, mas non é posible que algo vaya só en galego. A legislación non o permite. Só no caso de que sexa pois, algún tipo de produto para consumo nunha comarca determinada ou nun ámbito territorial reducido. Non? Mas se algo para que realmente ten vontade de chegar a determinado nivel de consumo, non pode ir exclusivamente en galego. Bueno, este é un exemplo porque nos dá mostra de que é a situación. Non? O galego permitido dentro dos espacios, mas sempre cando non se desenvolva no conxunto da sociedade. No que ten a ver con sino, por outra parte, non so, claro, isto reprodúcese perfectamente e non é só en relación ao galego. Se imos, non teño aquí agora mesmo os datos, non se, témolo mirado tamén porque ademais hai un punto da Carta Europea das Linguas Regionais e Minorizadas que fala de que hai que fomentar o coñecemento da historia e da cultura do país con lingua propia, porque evidentemente tamén o coñecemento do propio país vai ligado ao desenvolvemento da lingua, non? Un país que non se coñece, pois, claro, non hai ningún interese tampouco por manter a lingua ou por, seguir, bueno, por continuar a vinculación con ese país que se manifesta na utilización da lingua. Non? Cando falamos galego, estámonos identificando, non digo que explícitamente, pero implícitamente, en relación a vinculación ou a identificación cun país determinado. Ben, pois en relación a, por exemplo, nós tínhamos medido, como decía, os estándares que están fixados, ou que estaban, para xeografía e historia, tamén era unha porcentaxe ínfima pois do total que está establecido para o currículum de educación secundaria. Non? Así que, bueno, que a presenza diso onde a Xunta máis pode intervir é nula. Non hai, claro, é unha opción ao final voluntaria tamén do profesorado, non? Que nos casos pois se manifestará e probablemente na imensa maioría pois non acontece. Claro, o resumo de todo isto, ou a consecuencia é, a que comentaba antes, non é posible neste contexto que haxa unha recuperación do galego. E a consecuencia lóxica é precisamente esa perda de falantes de galego. Non? A suma de todos estes factores que fui comentando, o resultado lóxico é ese. E ainda así, no último estudo do IG vese con claridade, hai non que sexa que creza moitísimo, mas sí que crece, por exemplo, o número de persoas que declaran escribir sempre en galego. A nos parecenos que un dato interesante porque, bueno, dá un lugar para a esperanza, non? Nos entendemos que unha persoa que escreve en galego é unha persoa que ten vontade de reparación, non? E que ten, bueno, que é consciente da situación e ten vontade de reparala. Sobre todo cando di que escreve exclusivamente en galego. E ese dato desas persoas que manifestan esa vontade, que se ve perfectamente na escrita, é un dato que pois está aumentando e aumentou moi concretamente nos últimos 10 anos. Non? E, bueno, claro, é máis a xente que deixa de falar galego, seguramente, máis a xente que se preocupa de rehabilitar o galego e reparala, pois tamén é un dato que está crecendo. E nós, claro, por aí, de cara ao futuro, vemos que hai un espazo para a esperanza, non? Porque na medida en que tomemos conciencia da situación e actuemos para reparala, estes dous elementos, porque hai moita xente que é consciente da situación e non, non se pasa a utilización pois máis comprometida, con compromiso do galego, non pasa dai. Pero hai outra moita que pasa a unha vontade reparadora, unha acción reparadora, e na medida en que iso exista, hai futuro para o galego. Bueno, podemos concluir entón que a situación hoxe pois, é negativa, é unha situación grave para a lingua, mas tamén que cada vez hai máis xente disposta a actuar individualmente, mas tamén, e isto é fundamental, colectivamente, para reparar a situación. Entón, na medida en que iso se produza, que esa mudanza colectiva se produza, o futuro do galego pois poderá estar garantido.
dentro dun proceso, evidentemente, de normalización, que será pois longo, que terá os seus problemas, mas que algún día deberá comezar a tomarse en serio por parte dos poderes públicos, non? Sobre todo, se creen ou se os poderes públicos están comprometidos co futuro do país, porque, como decía ao comezo, isto tamén está ligado ao noso propio desenvolvemento social, cultural, económico, etc., non? Como está en calquer outro país do mundo. Bueno, máis nada por agora, deixo sitios demais. Bueno, grazas por escoitar en todo caso. Moitas grazas, Marcos. Pois, bueno, comunícanos Anxo Moure que está tendo de novo as dificultades coa cobertura, entón solicítanos se pode intervir canto antes para agora que parece que sí que permite. Entón, non sei se Mercedes, se non tes inconvinte, vale, porque en principio pues, estaba previsto para que interviras ti agora, pero bueno, se nos dis que non tes inconvinte, sí, vale, pois entón Damoslle paso entón a Anxo Moure, que como el di leva 30 anos polas escolas do rural, pois contando historias para coidar a terra. Así que cando queras, Anxo, a ver se acompaña a cobertura. Bueno, o meu problema, non sei se me escoitades ben, sí. O problema máis que a cobertura é que hoxe veño dun colexio e eu ainda procuro usar os medios de transporte públicos. Levo na miña bicicleta, dentro dun autobús, vou pola cidade, que hoxe veño de Vigo, e despois collo o tren, pero como o tren viña con retraso, teño que parar aquí ao lado do río Miño, en Ourense, antes de coller a bicicleta outra vez, que a teño aquí, e marchar, e estáse-me agotando a batería. Entonces, e tamén vou intentar ser breve porque eu sigo creendo, bueno, non creo eu, creo que os streaming e todo isto das redes tamén teñen un impacto ecolóxico moi grande, non? Ainda que parece que son inocuos, pois sí que teñen impacto e sí que teñen emisión de CO2. Entón vou intentar ser rápido, veloz, ao mesmo tempo tampouco sei moi ben ningunha das solucións que eu podo dar, porque non hai ningunha. Eu simplemente veño do mundo ecoloxista dos anos 80, no que pensábamos que todo iba a cambiar daquelas, que todo cando chegáramos ao 2020 todo o mundo iba a andar en bicicleta e todos íbamos vivir ao lado das árbores, e todo foi ao revés. En Galicia houve unha explosión do momento ecoloxista, aparecían grupos por todos os recunchos e era unha diversidade espectacular, era un momento absolutamente esperanzador, que algún día alguén tirar que escribir sobre el, que era que tiñamos unhas raíces e unha esperanza forte. Todo foi derruído, e bueno, o que podo dicir é que eu creo que hai tres cousas ou tres problemas vinculados. Un, o desapego á natureza, que é absolutamente increíble, o sea, nos colexios, se sean do rural, se sean da aldea máis pequena, ou se sean dunha cidade non saben distinguir un bidueixo, non saben que é un teixo, unha ciñeira, unha sobreira. A verdade é que nin un teixugo, nin unha donicela, en este momento non saben. Por exemplo, hoxe veño, sempre levo un cestiño, unhos zocos, os nenos de hoxe, hasta de sexto non sabían que eran unhos zocos, xa. Xa, o desapego á realidade da natureza é absolutamente dramática, pero non é que hai cousas que son increíbles. Estamos no río Miño e non hai un rapaz de toda a conca fluvial pode haber un minúsculo, un porcentaxe que saiban que nace en Irimia, ou que os que defenden que nace en Fonmiñá, e se sean de Salvaterra, se sean das Neves ou se sean de... E a realidade é esa, nin saben que é un batuxo, nin saben que é unha barca das Dornas, nin saben que é unha gamela. A gamela, pois os de Vigo chamanlle xa Alfageme, que é aquel barco que hai ali. O sea, é un drama. Che dicen que o río Miño nace nos Pirineos, ou en Italia, ou en Vigo. O sea, o drama da desvinculación ca natureza, ca contorna natural. Despois está, fundamentalmente para min, o despoboamento rural. Se a mí me preguntan, eu teño feito máis de 2000 centros escolares, se a mí me preguntan en 30 anos o que eu que vin, e eu vin a fin do mundo. O sea, colexios como de Calvos de Randín, que tiña 300 nenos, está pechado. O colexio de Vilardíez, Carballido alá nas terras da Fonsagrada, Pontedoiras, Doniz, Zanfón, Folgoso, dúcias de colexios onde estiven eu, non existen. Hoxe, por exemplo, en Entrimo, estaba a semana pasada en Entrimo, hai 20 nenos nun colexio que tuvo 400.
hai máis nenos na mitade nunha aula de infantil en Arteixo ou en Vigo que en todo en Trimo. É un drama. Eso é un verdadeiro drama que leva tamén conleva a desaparición da lingua, non? E eu creo que eso todo, pois evidentemente, fai unha radiografía do que somos e realmente non hai freno, non hai freno. Eu, por exemplo, reivindico o uso da bicicleta. Pois vexo que cada vez anda menos xente en bicicleta. A realidade é que non as ves. Eu crucei Lugo outro día na miña bici dende Ceao hasta a Praza Maior e non había ninguén en bicicleta. O sea, somos un país que ademais non nos miramos no exterior, non nos miramos nas sociedades centroeuropeas que camiñan no amor ao propio e camiñan no compromiso ca defensa do medio ambiente. Eu son dos que usa moito e reivindico o transporte público. Pois, realmente en este momento entre Ourense, onde estou, e Lugo, que son dúas cidades de 100.000 habitantes, hai 3 frecuencias de autobuses. Mañán é sábado, só hai unha frecuencia de autobús mañán. Dúas cidades de 100.000 habitantes. Tú vas, miña compañera de Cangas, entre Cangas e Pontevedra hai autobús cada hora, barco cada 20 minutos. O sea, estamos completamente como se estuviéramos borrando un pedazo de Galicia do mapa. E con ese pedazo, con ese anaco, bórrase a lingua, bórrase a natureza e bórrase a cultura. Ese é o drama. A solución é, a verdad que non a sei, eu entendo que todo flúe. Supoño que tal como ahora está todo desaparecendo, algún día aparecerá. Volverá a xente ao rural. De feito, hai un proxecto precioso, sabedes que eu teño un proxecto ali de que veñen moitos coles a miña aldea, eu vivo na aldea, quero vivir na aldea, criei aos meus 5 fillos na aldea, os estou criando 2 pequenos, 3 maiores andan por aí. Entonces é un proxecto que se chama Aldear, porque hasta no medio rural se nos quita do dereito á cultura, así non hai unha obra de teatro profesional, non hai un cine, bueno, nós temos cinema palleirizo dentro dunha palleira, non hai nada, incluso as institucións sexan do PP ou do PSOE, ou mesmo a Diputación de Lugo que ten cultura, non se centran en nós temos proxectos de recuperación das embarcacións tradicionais, do mundo das xacias, das mulleres peixe, e non, se centran, eu sempre digo que se centran nos caladeros devotos, que son as grandes cidades e as contornas das cidades estas dormitorio que se chaman. O que eu creo que hai é tamén apostar pola coherencia. Eu non sei cantos políticos en Galicia viven na aldea, non sei cantos andan en bicicleta, non sei cantos nunca vin a ningún dentro dun autobús. Creo que tamén o exemplo, exemplificar, tamén é importante. Eu vexo moitos políticos europeos que salen do Parlamento en bicicleta ou que usan o transporte público. Creo que a mellor é exemplificar. Eu, a verdade é que non teño, o único que teño son dúbidas, moitísimas dúbidas. Creo que a clave está en pedagogizar, en conseguir que as rapazas, as nenas e nenos amen a natureza e a través da natureza cheguen a lingua, cheguen a cultura, a través da natureza cheguen a volver a amar o medio rural, a descubrir que o medio rural é fermosísimo, que se pode disfrutar un montón, que é tan bonito cruzar como estábamos cruzando este fin de semana o río Miño nunha barca tradicional que teño ali, que ninguén axuda, ninguén apoia, ninguna institución apoia, e que é tan fermoso como irte nunha foraborda destas, que o modelo turístico tamén, o modelo turístico é moi destructivo, o modelo turístico galego, están convertindo, por exemplo, a Ribeira Sacra en un sitio de forabordas, catamaranes, e todo o mundo cree en eso. E non creo no pouco. Eu creo que tamén eso. Hai que empezar a pedagogizar dende todos os eidos, dende a empresa, dende a escola, dende todos os lugares. E eu creo que se nos educamos ambientalmente, son un gran reivindicador da educación ambiental. Fixemos o drama que é a educación ambiental en Galicia, que existían moitas empresas de educación ambiental, moitas asociacións de educación ambiental. Estábamos na Sociedade Galega de Educación Ambiental, creamos unha Sociedade Galega de Educación Ambiental, de educadores ambientais, hoxe está completamente desaparecido. As GEA xa non existe. O mismo que o momento ecoloxista é mínimo. Se tú llegas a un colexio e dices, eu son ecoloxista, e os chavales dubidan en que significa ecoloxista. Dubidan. Moitos non saben. Entón, a realidade é un drama. Eu, polo menos, seguirei ca miña bicicleta, co meu cestiño, cas miñas viaxes, un día para outro, contando historias, contos que intentan que os nenos se afagan ao cuidado da natureza
e a ver se temos a sorte ou a posibilidade de que algún día, co acompañamento das institucións, con o acompañamento de todos, podamos crear unha sociedade que teña raíces e que esas raíces florezan e nos den oxígeno para respirar, se ese oxígeno con forma da nosa lingua, da nosa cultura, todo eso. Pero en este momento, sinceramente, estamos vivindo un drama, un apocalipse. Non, eu non son dos que poda ter solucións, eu non as teño. Eu creo que como ecoloxista e como educador ambiental fracasei e non consigo. O sea, despois de tantos anos que chegues aos coles e que absolutamente non saiban. O meu conto é a historia dun carballo que lle caeron as súas sementes e que che estén dicindo piñas, que che digan mazás, que che digan castañas, que non che digan, que non haxa un que che diga que lle cae unha landra. Bueno, pois é para decir isto non ten ningún sentido. É un fracaso completo. Non sei cal é a solución, pero a solución eu non sei. Así que disculpademe eso que tuvera que parar aquí, pero que o tren levaba retraso, porque o noso tren este que venden de Vigo a Ourense a 2 horas, sempre se retrasa e non din chegado a miña aldea. Grazas. Moitísimas grazas, Anxo. Vale, pois continuamos entón con Mercedes, agora sí, profesora de Lingua e Literatura Galega e tamén escritora e actualmente diputada do BNG no Parlamento Galego. Mercedes, cando queiras. Ola, moi boa tarde. Eu escoitando agora a Anxo recordábame un pensamento de Xela Arias que estes días estivo así tan na boca da xente, non? Co gallo do Día das Letras Galegas, que dicía que un pobo que se alonxa do seu idioma alónxase da súa cultura. Quere iso dicir que a un pobo ao que o alonxan do seu idioma alónxano da súa cultura, non? Creo que un pouco sintetiza en parte pois, o que comentaba agora Anxo e co que eu tamén pois, evidentemente concordo, non? Ben, eu creo que se nos paramos un pouco a pensar, nos facemos esta pregunta de causas non deste abandono, desta aparente deserción lingüística, sobre todo, decíades, na infancia e na mocidade, non? Porque evidentemente son sempre a semente e o futuro de todo e o que vai marcar as pautas do que van facer despois, polo menos en boa medida, non? Na súa vida adulta, pois evidentemente eu creo que hai que atender a un conxunto de causas, non? Non creo que haxa unha ou outra e que actúen ademais de maneira illada, senón que hai unha suma, non? Hai unha conexión de causas que traemos herdadas de moito tempo, non? Estamos vivindo un capítulo máis, evidentemente cada vez ten que ser máis notorio, está xa máis na superficie, na tona, non? Da nosa vida, un capítulo dun proceso de sustitución lingüística no que levamos inseridos varios centos de anos, non? A pesar de que somos un pobo rexo, resistente, e aínda estamos aquí, e aínda temos unha sociedade que aínda anda, polo menos que alrededor dun 50 ou un 50 e pouco por cento, se non recordo mal os últimos datos, aínda non só é competente, senón que emprega, non? Sempre ou case sempre, non? Maioritariamente ese idioma. O certo é que xa as cifras empezan a ser moi preocupantes porque a perda persiste, acrecéntase exponencialmente, non? Cada vez temos unha perda maior en menor tempo e, sobre todo, non vemos que haxa un resorte, non? De recuperación, por outro lado, non? É dicir, que, como antes mencionaba Marcos, non? 40 anos despois da aprobación do Estatuto de Autonomía que ratifica ese rango de lingua oficial para que, ademais, tamén recoñeza a nosa lingua propia, pois evidentemente o que se demostra é que o camiño non achega resultados positivos. Seguramente a contención que se puido facer, eu creo firmemente que é responsabilidade da sociedade, das actitudes individuais, pero tamén dos movementos asociativos, das entidades socioculturais, etcétera, etcétera. Pero non realmente non é responsabilidade ou non é o produto dunha política lingüística, dunha planificación lingüística que realmente quixese camiñar cara á normalización lingüística, cara á restitución de usos, non?
en absoluto, non? Non é dicir que houbo esas políticas que camiñaban cara a esa restitución do galego e fracasaron. Pois realmente eu, honestamente, penso que non. Houbo políticas moi mornas, moi aparentes, en xeral, quero dicir, non? Nestes 40 anos, e realmente non afianzaron nin o coñecemento, nin moito menos aínda o uso do idioma, non? Mais ben, o que si houbo está habendo agora máis que nunca dende o ano 2010 son políticas claramente regresivas, claramente involutivas e que realmente parece que apostan porque os resultados non sexan bons, porque senón de outra maneira non se explica, non? É dicir, o que está pasando non é algo que suceda dunha maneira inexplicable, non? Que con todo o que se está facendo, non? Ou con toda a intervención que se está facendo, e resulta que non funcionan. Non, realmente non. Eu creo que está funcionando e está dando resultado unha política lingüística que é claramente desgaleguizadora, por moito pudor que provoque ter que dicilo, pero eu digo con absoluto convencemento, non? Polo tanto, temos moitas razóns que se nos poñen en riba da mesa e que son conducentes a este obxectivo, non? Desde logo, se unha lingua non se percibe desde a normalidade, desde a normalidade de usos, non? Con naturalidade, non lle podemos pedir a ningunha persoa que faga un uso normal e natural, e moito menos aínda a unha crianza ou a un adolescente. Se nada é normal ao meu arredor, evidentemente eu non podo ter ese comportamento normal, non? Ás veces tamén parece que lles pedimos o que non damos. Cando temos primeiro que dar, somos modelos, somos referentes, non? Ben, polo tanto, o que estábamos comentando era iso, non? Que se non hai unha normalidade arredor do idioma, vai ser difícil que haxa uns comportamentos lingüísticos tamén normalizados, non? E dicía que hai moitos factores en riba da mesa que temos que atender, que non hai un ou dous, non? Temos unha quebra moi importante na transmisión xeracional. Disculpade, estáseme vendo e oíndo ben? Porque a mí me bailou un pouco ahora a pantalla, ben. Hai esa quebra na transmisión familiar, non? Hai, por outra banda, unha escola que está tendo unha función xa tivo e volve ter agora dunha maneira moi destacada unha función claramente desgaleguizadora. Non se entende que o profesor, a profesora de determinadas materias poida e incluso estea incentivado polo propio goberno dar esas aulas en lingua estranxeira que se di, pero que logo só é inglés, non? Na práctica, e teña prohibido por lei dalas en galego, na lingua propia e oficial, non? É unha contradictio in termines que nunca se foi capaz de explicar dende o ano 2010 e sigue sen explicarse porque non ten explicación, non? Máis que a que ten claramente intencionada, non? Non pode haber esa restitución se non hai espazos de uso ambientais, con naturalidade, como decía antes, que conviden tamén a ese uso da lingua, a desenvolver ese coñecemento desa lingua, non? E non pode haber unha restitución de usos se o que máis segue a pesar son os prexuízos lingüísticos. Todos eses que xa temos herdados de hai centos de anos e todos eses novos que se foron incorporando agora nos últimos tempos, porque evidentemente a situación das linguas vivas son situacións dinámicas, non son estáticas, non son fixas, non están paradas no tempo. Por lo tanto, todo aquilo que estea sucedendo na sociedade tamén vai ser transmitido cara, pois neste caso, cara a unha lingua, igual que cara a as persoas ou razas, cores, xéneros, etcétera, non? Tamén cara ás linguas. E sabemos que dende o ano 2010 houve unha campaña terriblemente agresiva e lesiva, claramente con unha vontade política, abertamente contra a nosa lingua, contra o galego, non? E, por tanto, tamén contra as persoas, pois, galegofalantes, non? No fondo de todo isto, pois si, as responsabilidades son compartidas, todos temos responsabilidades, é certo, non? Mais o certo é que aquí hai unha grandísima responsabilidade por parte de quen tiña que exercer ese papel de referente,
modelo, ou cando menos colocar a sociedade nun contexto, primeiro de aprendizaxe, segundo de encontro ca lingua propia, e terceiro de ser facilitador deses espazos para os usos, non? É dicir, de ir reconstruindo ese puzzle do que é a normalidade e a naturalidade para poder vivir plenamente no teu idioma, non? E, sobre todo, o que o goberno non pode facer nunca é amparar eses discursos que son claramente lesivos e galegófobos, non? E, ademais, asentarse neles para precisamente construir un marco político que non fai falta ser sociolingüista para saber que é profundamente lesivo para o noso idioma, non? Por lo tanto, aí hai responsabilidades que todos temos, efectivamente, pero, insisto, eu creo que ten que haber un marco normativo e ten que haber unha planificación lingüística gubernamental que realmente sexa conducente cara a uns fins de restitución, de recuperación e de reparación de usos para a nosa lingua propia e oficial, non? En este sentido, eu creo que a pregunta é obvia, non? Despois de 12 anos continuados deste goberno do Partido Popular na Xunta de Galiza, se nos preguntamos que medida, que proxecto puxeron en andamento con vontade claramente reparadora, normalizadora da lingua galega, no uso que queirades pensar, pois eu non sei se realmente chegades con facilidade a algún, que quero dicir que vai a permanecer, que nos poidamos rapidamente asociar como que foi unha iniciativa de intervención, de reparación lingüística que funcionou e que vai a permanecer no tempo, que vai a marcar un antes ou despois, non? É dicir, que legado vai deixar estes anos desta política lingüística que practica o Partido Popular? En positivo, eu non son capaz de ver ningunha, intentando ser de verdade o máis obxectiva posible, non? En negativo, eu creo que sí, que se produciu unha involución moi importante en todos os ámbitos. Ademais, é que o vemos continuamente, non? Na escola, a escola ten un papel moi importante, claro, pero tamén xa sabemos que non é nin o único, nin o mellor neste momento é o máis determinante, non? A hora de socializar. A escola ten un papel fundamental a hora de transmitir coñecemento, de transmitir competencia e de transmitir algo moi importante que tamén comentaba Anxo, que é a vinculación co teu espazo, non? A vinculación co teu medio. Por iso creo que tamén non é nada anecdótico eliminar esa terminoloxía de coñecemento do medio, non? Como materia por outras terminoloxías, non? Realmente as palabras sirven para aproximar ou para distanciar. Prescindir de algo como coñecemento do medio, evidentemente xa de partida non axuda a esa relación e esa imbricación directa co teu medio, non? Neste momento, sempre se decía, e as estatísticas non decían que a sociedade galega prácticamente o 100% comprendía a lingua propia, non? A diferencia, por exemplo, do que acontece co éuscaro, non? Que non había ningún problema de comprensión e, polo tanto, a partir de aí, unha vez que hai comprensión, hai importantes garantías, non? Para facer un uso escrito ou oral. Ben, pois eu creo que neste momento o saldo que nos ofrece é que agora xa temos unha parte desa infancia, desa mocidade, é dicir, unha parte da sociedade importante, moi importante, que non ten coñecemento, que non o ten, que non entende o que lle estás dicindo, e iso nas escolas sabémolo moi ben. Eu, despois de traballar 20 anos nunha escola rural con alumnado 100% galego falante, o curso pasado, foi o primeiro que traballei nun instituto na Coruña, en primeiro de bacharelato había alumnado, un instituto de barrio, que moitas veces non me comprendía. E en primeiro de ESO era moitísimo peor. Había un salto entre primeiro de ESO e primeiro de bacharelato que, de verdade vos digo, que se non me pasa a min persoalmente e mo contan, aínda dubidaría un pouco se estaba exaxerado. Pero realmente o impacto para min foi brutal, non? Brutal. Iso tamén quere dicir que a escola non pode actuar neste sentido, no ámbito lingüístico como en ningún, evidentemente, dunha forma tan homoxénea, tan uniforme,
como tamén nos obrigou este goberno do Partido Popular. É dicir, o mesmo decreto vale para todo o mundo, non? O mesmo menú para todo o mundo. Pois non, porque os centros son diversos e sociolingüísticamente tamén son diversos. Por lo tanto, un modelo para aplicar pois neste Instituto da Coruña non pode ser o mesmo que para aplicar no meu outro CPI de Coristanco. Por qué? Pois porque lingüísticamente son espazos distintos, non? Por lo tanto, nun centro que é galego falante, haberá que mellorar desde o proxecto lingüístico dese centro pois esa competencia que traen, haberá que enriquecela, chegalo a rexistros formais, a competencia escrita, etcétera, non? E logo, bueno, todas as outras materias, por suposto, desde o coñecemento desde o seu idioma, pero nun centro como este da Coruña, evidentemente o que haberá que facer será dar un input mayoritario de idioma para que efectivamente haxa unha maior exposición e haxa unha maior aprendizaxe, unha maior adquisición de lingua e ao mesmo tempo tamén fomentar que haxa máis espazos de uso para que poidan interaccionar e que esa competencia sexa fluida e que ao mesmo tempo se sintan seguras para logo facelo extensivo noutros usos, non? E, por suposto, desde a escola tamén traballar esas pontes de comunicación con outros usos. Non vai a ser que só vaya esa aprendizaxe para dentro das paredes do instituto, non? Hai que poñelos en comunicación e hai que implicalo co entorno, non? Nada disto existe. Pero existiu. Antes desta legislatura, existiu outro decreto que camiñaba neste sentido e que, por suposto, atendía con mimo e con moita atención tamén no ámbito da adquisición de linguas a educación infantil, que hoxe en día é a etapa da que está absolutamente desterrada a lingua galega. E se non hai unha aproximación ao idioma na casa, ou na familia, ou no entorno onde vives, e tampouco hai na escola, por que estes nenos e estas nenas van saber expresarse en galego? Se non somos referentes, se non somos espellos, nin na escola, nin fora da escola, nin nos medios de comunicación, nin nos seus ámbitos de lecer, etcétera, porque van saber. Temos os nenos máis listos do mundo, pero de verdade que tampouco saben se non teñen exposición a algo do que partir, non? E que reproducir tamén. Neste sentido, tamén dixen que houve outro tempo con outra planificación lingüística entre 2005, 2006 e 2009, non? Co goberno bipartito, onde tamén se puxeron en marcha precisamente con esa vontade de atender a realidade sociolingüística de cada centro, aquelas chamadas popularmente dobres liñas de galego, non? Liñas de galego para potenciar a adquisición da lingua en contornos castelánfalantes, non? E eu sigo reivindicando aquel modelo porque para o pouco tempo que se puido implantar tivo uns logros e uns resultados absolutamente exitosos. Porque moitas familias querían que os seus fillos e fillas fixesen parte destes grupos porque sabían que era a única maneira de poder encontrarse co idioma e poder incorporalo ao seu coñecemento e ao uso, porque xa as familias estaba perdido. Neste momento que non se lle dá ningunha oportunidade aos pequenos e as pequenas de aprender o idioma, nin aprender a cultura que trae ese idioma, evidentemente. Por lo tanto, bueno, é unha política lingüística que camiña realmente cara a feitos puntuais, asociados a momentos con connotación cultural, que está moi ben, evidentemente, pero que é insuficiente para que un falante se sinta seguro e socialice en calquera uso, non? En calquera espazo, sin prexuizos, con normalidade, no idioma propio e oficial, non? Ben, eu aínda así só quero acabar un pouco cunha pincelada positiva e logo podemos retomar cousas que seguro que quedaron aí incompletas. Eu creo que, dixeno ao principio, a forza da sociedade galega é importante, é moi importante, e creo que realmente se seguimos comprometéndonos co idioma habemos conseguir virar estas tornas non tan negativas, non? Acaba de verse agora coa iniciativa Xabarín, non? Evidentemente agora hai que velar para que se desenvolva, non? Canto antes e coa calidade e co rigor que se comprometeu. Pero creo que é importante ver como a sociedade suma
como se suma aos proxectos que reivindican esa normalidade para o idioma, non? E, por suposto, será a sociedade que sempre vai por diante a que obrigue a que o goberno teña que tomar outro tipo de medidas, non? E desde logo, no ensino é unha urxencia maior. Non podemos seguir así, cando agora xa por fin os datos xa non son as impresións, as experiencias particulares, etcétera, etcétera. Os datos din que efectivamente isto vai mal. E vai mal xa non só porque non usen, é que non teñen o coñecemento da lingua. E iso é o primeiro paso para que unha lingua se poida usar. Coñecela e ti ter a convicción e a certeza e non ter prexuizos, evidentemente, para empregala con naturalidade. Nada, moitísimas grazas. Pois moitas grazas tamén, Mercedes. Imos con Alberto, entón, Alberto Ansede, profesor de Filosofía no ensino secundario. Foi presidente da Asociación Sociopedagóxica Galega e actualmente secretario da Fundación Manuel María de Estudos Galegos. Cando queiras. Bueno, escoitaseme así? Bueno, pois moitísimas grazas tamén, como todas as outras persoas que falaron, moitísimas grazas por terme convidado a este encontro. Bueno, e ademais, pois, que de alguma maneira supón pois, tomarnos bueno, como referencia dunha programación cultural que facemos o que podemos, non? Hoxe pola mañán, cando quixen ordenar unhas notas para hoxe comentar aquí, para agora comentar aquí, pois pregunteille a Elvira exactamente que se metería, non? Bueno, díxome que máis ben, pois un pouquiño unha reflexión alrededor da programación cultural que realizábamos nos ali, na Casa Museo Manuel María, en Outeiro de Rei, nun contexto rural, bueno, como era posible pois soster unha programación continuada no tempo ese tipo. Bueno, entón, tratarei de, neste tempo que tedes previsto, falar algo diso, aínda que expoña algúns elementos previos que creo que son de importancia. Bueno, a ver, comenzarei con unha afirmación rotunda. Non hai país próspero que non teña unha base agraria importante. Non o hai. Por tanto, se queremos un país próspero, un país forte, sostível, o rural debe recuperar a súa vitalidade. Claro, poderedes decir, bueno, Galiza tiña esa base agraria non hai tantos anos, non obstante, pois non tiña un desenvolvemento económico e social axeitado. Ben, de acordo, pero por iso digo que a base agraria é unha condición necesaria para ese desenvolvemento e para un país equilibrado, aínda que, efectivamente, non sexa unha condición suficiente. Pero eu non son persoa especializada no tema, mais que en temos certa idade fomos vendo que o agro galego nestes últimos 50 anos desde logo pasou de darlle ocupación a unha parte importante da nosa poboación a significar bastante pouco económico. Hai 50 anos esa sociedade, aínda que económicamente era deprimida, socialmente estaba moi viva. Ese mundo labrego non tiña grandes medios económicos, certo é, mas, a ver, tiña unha viveza social, non había casas abandonadas, nin terras e prados convertidos en eucaliptais ou cobertos de silvas e toxos. Nas nosas aldeas había mocidade e alegría, a mocidade nas casas denotaba de alguna maneira expectativas de continuidade, había traballos en común, festexos familiares e comunitarios, en fin, oficios, tarefas con plena vixencia, tradicións recoñecidas e celebradas por todos, é dicir, había comunidade, non? Desde logo non había ninguna soa casa, bueno, casa, aldea, que se chama agora aldea fantasma, non? Chamase agora que realmente son aldeas abandonadas en grau sumo, é dicir, sen un só habitante. Nese momento o agro ocupaba a maioría da poboación, xuntamente coa actividade no mar, representaba un pouco o máis genuíno do pobo galego, non? Os galegos e mariñeiros, eran as clases populares por excelencia, depositarias da lingua propia, do galego, bueno, da cultura genuinamente nosa, non?
Cando no ano 75 morre Franco e ábrase paso a partir de aí a unha sociedade con formas democráticas, realmente a desfeita material, cultural e idiomática da época anterior non se paraliza, case ao contrario, agudízase aínda máis. Os datos neste sentido, a verdade, son estarrecedores. Eu creo que chega con unha cifra. No 1976, a poboación ocupada no agro era de 570.000 persoas. Eso representaba alrededor do 50% da poboación ocupada. Hoxe fixadevos que non chegan a alrededor das 40.000, non? Representa menos do 5%, non? Bueno, que pasou aquí, non? Bueno, pois, en nome da súa modernización, procedeuse á destrucción do agro, das súas formas productivas, non? E as novas xeracións non viron expectativas de continuidade, como todos e todas sabemos, desprazáronse á cidade ou directamente emigraron, non? Claro, por que comento isto? Bueno, porque acompañando a esta desfeita producíase a desaparición da cultura popular, creada arredor dos traballos, dos oficios, das tradicións desa comunidade, e acentuábase un proceso de españolización no campo. Na cuestión idiomática, o arrase foi total. Bueno, xa se dixo moito disto, eu só quero, en fin, enunciar unha cuestión que sabemos todos, non? Naquel momento, quen falase español nunha aldea era motivo de risa. Era unha cousa extrañísima. E nos chamados novos tempos isto convertiuse nun feito habitual, case natural, non? Bueno, creo que temos que ter ben claro que isto non foi un proceso en absoluto espontáneo nin fortuito. Eu sinto, pero non teño máis que chegar á conclusión de que foi previsto, planificado. E tamén contestado pola parte máis consciente da sociedade que xa tenía o que se estaba facendo. Na miña xeración vivimos isto, a ver, digo vos, ainda que sexa moi brevemente, como o vivín eu, non? Esa planificación eu vivina, podo exemplificala no seguinte. Eu vivía na aldea, e cando cheguei á idade de estudar o bachillerato, puiden facelo porque xustamente se acababa de abrir un instituto relativamente próximo ao meu domicilio. Relativamente próximo eran 25 kilómetros. Bon, pois, aquel novo centro, que efectivamente supuña darnos unha oportunidade para continuarmos estudos, serviu tamén para que a miña xeración abandonase as aldeas e se integrase como burócratas de oficinas públicas ou privadas ou, en todo caso, como mestres, mais nunca como técnicos agrarios, forestais, etc., que continuasen, que continuáramos nós no medio no que estábamos vivindo e pudésemos contribuir os nosos coñecimentos a un desenvolvemento que tan necesario é. Claro que ampliar a rede educativa era necesario, claro, pero a maneira de facelo foi xustamente o contrario ao que o país necesitaba para o seu desenvolvimento. Contribuiu, digamos, a arrincarnos dali e impedir que houvese un tránsito normal a un desenvolvemento que, efectivamente, tiña que supor un cambio, pero non un cambio no sentido que se produciu. Non sei se ides estar de acordo comigo, mas eu creo que, efectivamente, na situación actual, vivir nas nosas aldeas ten bastantes problemas. Mais vivir nas nosas cidades tampouco parece que lle falten os problemas. E hai que recordalo, porque parece que non se recorda, aínda que eses problemas sexan distintos. O certo é que, a ver, se non hai condicións obxectivas, é dicir, posibilidades de produción, de distribución deses produtos agrarios, os servizos, comunicacións, en fin, rede educativa, etc., pois é difícil que as persoas nos podamos establecer nas aldeas. Mais tamén é imprescindible que iso vai acompañado dun novo estado de opinión a respecto do rural. E para a formación dese novo estado de opinión, a cultura, coido que é crucial. Ese novo estado de opinión
Coido que debe asentarse fundamentalmente en que a xente do rural se sinta orgullosa do seu medio. Sentir orgullo do lugar en que un vive é fundamental. Podemos dicirlo de outro xeito. Para o ser humano é primordial sentirse dun lugar, integrarse nun territorio e nunha sociedade. Por moito que se empeñe a globalización rampante, non coido que sexa moi vantaxoso, nin ser, en fin, masa amorfe, é dicir, cidadáns do mundo, e nin tampouco individuos encapsulados en si mesmos que únicamente comunican coas súas máquinas. Por tanto, desde a Casa Museo Manuel María tratamos de, por unha parte, en fin, prestar un servizo que atenda moi especialmente esas necesidades culturais da contorna, e pola outra, como diría, transmitir uns valores de dignificación do país no seu conxunto e tamén de profundo humanismo nas relacións sociais. Por sintetizar, diría que ese servizo concrétase fundamentalmente na nosa programación cultural e no traballo que levamos a cabo, entre outros ámbitos, no educativo, non? A Casa Museo Manuel María, como sabedes, está en Outeiro de Rei e, por tanto, un contexto que a priori presenta moitas dificultades para levar a cabo unha programación cultural continuada, non? A nosa aposta, desde logo, foi moi arriscada, mas hoxe coido que está bastante consolidada. Como se logra que ter, digamos, unha parroquia mínima, un público afecto que estexa pendente do que un propón, non? No plano cultural, non? Bueno, vou tratar de decirlo moi sintéticamente. Bueno, como se logra iso? Bueno, primeiro, a ver, unha aclaración previa, non pretendo dar leccións a ninguén, por suposto, moi lonxe diso, ou simplemente tratar de sintetizar como fixemos nós, non? Primeiro, que a programación vai de menos a máis. Por tanto, é preferible sempre comenzar con actividades modestas e ir acabando novas metas que non operar como estrelas rutilantes que van perdendo o brillo, non? No noso caso, comenzamos, recordo, a primeira anualidade programando tan só unha actividade ao mes, a primeira fin de semana de cada mes. Sempre a primeira fin de semana. Bueno, porque segundo elemento que coido que a programación debe ter unha continuidade e unha secuencia determinada, que non sexa algo meramente ocasional. Cando programábamos esa única actividade ao mes, procurábamos por todos os medios de que realmente existise, é dicir, de que ao mes houvese unha, e que se celebrase justamente no primeiro fin de semana, e sempre co mesmo horario, non? Agora programamos sempre para os sábados e sempre no mesmo horario, segundo, claro, non é igual se é público adulto ou familiar, por tanto, diferenciando público adulto, público adulto ou, sí, ou para a cativada, e, bueno, estou deixando, por suposto, a marxe o tema da pandemia, claro, porque isto trastocou moitas cousas, pero, bueno, estou falando dos períodos normais, non? Terceiro aspecto, manter sempre unha relación o máis personalizada do que sexamos capaces, non? Vamos, que en tempos de globalización e de deshumanización é moi importante que equipamentos culturais pequenos e en contexto rural, como a Casa Museo Manuel María, poidan ofrecer un plus que o público agradece e outros non poden dar, que é o trato persoal e a proximidade. Un cuarto elemento, conseguir unha base de datos propia que recolla o contacto con toda esa parroquia, non? Que nos sigue ou que pode estar interesada en seguir. Bueno, iso proporciona unha enorme autonomía, pois xa non dependemos tanto de que os medios se publiciten ou non esa programación que estás facendo, non? En quinto lugar, que a programación teña unha liña de calidade aceitable, non? A ver, iso vai ser sempre reconhecido polo público. Aínda no caso de que non lle guste a actuación. Vamos, como calquera, podemos ver que un traxe é bo, mas que non é do noso estilo, pero recoñecemos que ten, que ten elegancia, non? Sexto, que a programación sexa diversa. Bueno,
A ver, isto é moito máis discutible, pero nós optamos por iso, non? Porque fose diversa. Digamos que a especialización, por exemplo, poñamos por caso en cine, ou en jazz, ou en rock, en fin, pode ser factible nun contexto como o noso, pero algunhas dificultades engadidas ten. Sétimo, como en todo, bueno, como diría, que sexa sustentable económicamente. Nós non somos unha entidade sin fins de lucro, por tanto non procuramos o beneficio, mas, claro, está ao final, fin, cada ano hai que facer contas, por lo tanto, deben estar equilibradas, non? Nese sentido, xa sei que non toda a xente fai así, nós optamos por cobrar a entrada a prezos moi baixos, 2 € para as actuacións destinadas á cativada, 5 para as persoas adultas, para as actividades que son destinadas aos adultos, non? Bueno, isto non cubre, evidentemente, a totalidade dos gastos e, por tanto, conseguimos o equilibrio cos ingresos que temos bueno, da base de voluntariado, dos amigos e amigas da Casa Museo, e das axudas públicas ás que concorrimos como calquer entidade do noso tipo, non? Bueno, o resultado actual, bueno, pois é que todas as fins de semana temos cando menos unha actividade, en algúns casos dúas, por exemplo, neste fin de semana, pois, temos unha para adultos e outra para a cativada, bueno, dirixida, xa digo, a rapazada ou as persoas adultas, e con grande diversidade nos seus contidos, pois, música, monólogos, teatro, cinema, presentación de libros, máis, en fin, moi diversa. Despois de 7 anos, non levamos máis que 7 anos, por lo tanto, isto ten pouco percorrido, de momento, pois despois deses 7 anos de programación continuada, nos que ampliamos e diversificamos a cada paso máis, bueno, podemos decir que creo que fomos quen de crear un público que con fidelidade acude a Casa Museo, segundo o que se lle ofrece. Quero decir que veña sempre o mesmo público, pero si é fiel, porque dependendo do que se lle ofreza, ali está. É dicir, hai un público bastante amplio que está pendente da nosa programación, e segundo o que se lle ofrece en cada ocasión, pois acode ou non. Isto creo que é importante. Por máis que os medios de comunicación reflitan a programación ou dean noticia, que sempre vai ser escueta, non? Do que se programa, se non se logra crear ese público e unha adhesión, unha certa fidelidade a esa programación, é difícil que se logre a sustentabilidade, non? E a continuidade no tempo, non? É dicir, que a publicidade funciona cando as persoas a quen vai dirixida teñen interese nese produto. Só miramos o painel do anuncio do coche cando andamos pendientes de cambiar de auto, senón pasanos desapercibidos, non? Creo que en termos xerais podemos decir que nas actividades para a rapazada complétase sempre o aforo, moi rara a ocasión que non é así. Non estou falando da pandemia, que por suposto se completa porque parece moi reducido, entón isto non tería ningún mérito, non? Pero estou falando dos tempos normais. Bueno, e en moitas ocasións pois, este aforo resulta insuficiente, non? Con frecuencia. E no que respecta ás persoas adultas, a asistencia é inferior, mas sempre medianamente boa. Logo, para un contexto así, consideramos que é bastante bo. Bueno, por dar unha pincelada moi rápida, ademais desta, non sei como, creo que xa acabe o tempo, sí? Bueno, nada, moi remato. Ademais desta programación cultural continuada, outra das nosas actividades importantes é a programación de visitas a Casa Museo. Ali, pola semana, está destinado para os escolares, son visitas gratuitas, sempre guiadas, damoslle prioridade absoluta, e durante a fin de semana pois as visitas son para as familias, o público adulto. Neste caso tamén cobramos entrada, unha pequena entrada, 2,5 € no caso de visita individual, no caso de que sexa grupal 1,8 €, sempre son guiadas. Nós non procuramos, polo menos, non nos limitar a
vamos a ver, a mostrar pois, o legado que temos ali de Manuel María, o contexto no que se produciu esa obra, bueno, pois, a pintura que hai, as imaxes, os vídeos, as cartas, os outros persoais, en fin, todo o que ten a casa no seu interior e a súa vinculación coa figura, coa obra de Manuel María, sino que tentamos exercer un pouquinho de oficina de turismo, non? Ben no momento en que se programa a visita, porque con frecuencia a xente, cada vez máis, a xente chama para decir vou ir, non? Ou ben no propio momento de realizala. Porque nos con moita frecuencia lle damos indicacións de todos os puntos de interese para completar a visita na contorna e tamén cando son as visitas escolares pois do mesmo xeito. Nos solemos facerlle aos centros educativos bueno, propostas de outros centros de interese para visita. Bueno, lógicamente aproveito para convidarvos a todas a que visitedes a casa, estaremos moi recibidos, non penso que non vos vai decepcionar. Bueno, realizamos outras actividades directamente cos centros de ensino, pois o concurso de recitado poético, o concurso de videopoemas que acabamos de fallar neste fin de semana pasado, que se presentaron pois nada menos que 122 traballos, estamos falando de unha cousa moi considerable, non? Celebramos unha romería popular, o segundo sábado de xullo, chamamos de Convivio de Cultura Galega, un espazo natural maravilloso, ao pé do Río Miño, ali na carreteira de Santa Isabel, convocamos un certame Manuel María de proxectos teatrais para compañías profesionais, en colaboración con 25 cafés, é dicir, actividades que van moito máis alá, digamos, da contorna inmediata. En definitiva, coidamos que para as entidades que non podemos dispor dun potencial propagandístico enorme, resulta moi importante realizar unha programación estable e con permanencia no tempo. Bueno, aí que poderades ver que a maioría das nosas actividades pois teñen edicións sucesivas e isto facilita moitísimo a difusión porque a xente que ten interese xa está de alguma maneira agardando pola nova convocatoria. En definitiva, nos concibimos a Casa Museo Manuel María como un centro, unha matriz cultural desde a que pretendemos conservar o legado do gran escritor que lle dá nome, por suposto, iso o primeiro, difundir a súa importante obra e contribuir a dinamizar culturalmente a contorna, mesmo máis aló, ben, non sei certamente se conseguimos ou non os nosos obxectivos, mas bueno, eu coido que non hai dúbida de que equipamentos culturais deste tipo axudan que a nosa xente se sinta máis satisfeita e identificada co espacio no que habita, non? Si contribuímos a iso, pois xa nos damos por satisfeitos. Moitas grazas e estaría moi gustoso de calquer cousa que queirades, pois comentala, claro, obviamente. Pois moitísimas grazas tamén, Alberto. E abrimos pois agora o tempo para, bueno, pois, para se queredes intervir, se queredes facer calquer comentario, deixar as vosas preguntas tamén. Bueno, esa pregunta fai unha pregunta tamén, bueno, para calquera de vos. Di, realmente pensades que a poboación agradecería e vería a importancia de máis actividades culturais? Quen queira comentar? A ver, como eu tocaba me abordar o tema cultural, poido empezar eu. Vamos a ver, nós éramos os primeiros que tiñamos moitísimas dúbidas a respecto disto. Nós, cando abrimos a casa, hai algo máis de 7 anos, a Casa Museo, despois da remodelación, tiñamos claro que había obxectivos básicos aos que non podíamos renunciar e outros obxectivos aos que tiñamos que aspirar. Un obxectivo básico é a conservación do legado de Manuel María. E antes a conservación que a súa mostra, porque, claro, isto ten unha importancia histórica. Ten que ter unha seguridade e ten que estar en debidas condicións. A partires de aí, ser capaces de mostralo ao público. E a partires de aí,
ser capaces de levar a cabo pois unha actividade cultural na contorna. E nisto tiñamos moitas dúbidas. E o primeiro ano empezamos moi moderadamente. Moi moderadamente. E fracasamos bastante. Non sei, tivemos que suspender actividades por falta de público. Pero non seguimos. Porque tiñamos esperanzas de que se rompese un pouco ese resulta difícil decirlo porque o Outeiro ten unha situación un pouco difícil, non? Digamos que hai unha certa vixiancia social. Isto é moi duro, non? Pero é que hai unha certa vixiancia social a respecto de quen acude ou non acude a determinados espazos. Porque o rural ten elementos positivos, pero ten outros que non o son tanto, non? Por lo tanto, todo o mundo sabe cantos cans e gatos ten, non? E se levan mal entre eles. E se se levan mal con unhos, supón que se encirren cos outros, non? Bueno, entón, isto rompelo foi difícil, pero a persistencia, pois, eu creo que aí está. Aí está. Por tanto, para contestar así directamente á pregunta, non é fácil, pero é posible. E ninguén sabe se pode disfrutar da cultura ou non se non lle ofrecen. Ninguén. Se non ten esa posibilidade. Entón, en definitiva, como decía Arsenio naquel famoso anuncio, home, non vai ser todo fútbol, non? Bueno, pois non vai ser todo fútbol, de motos, luar, non? Terá que haber algo máis. E se o hai, traballando e de forma continuada e persistente, eu creo que efectivamente hai un público. Bueno, eu quería vos falar, si me escoitades, dun proxecto, un proxecto, ao mellor se tedes escoitado falar, non sei se o mencionei antes, pero son distintas persoas que vivimos no medio rural e que facemos, organizamos ou creemos na cultura, que nos unímonos baixo o nome de Aldear, Oliver Laxe en Ancares, ca Casa Quindós, David Salvado ca Casa do Río, bueno, xente, nós co Cinema Palleirizo, xente do interior de a provincia de Ourense e Lugo, que creemos que temos tanto dereito, ou que a sociedade rural ten tanto dereito a ter actividades culturais como pode ter Compostela, como pode ter Pontevedra, como pode ter calquera cidade, e porque incluso en eso existe discriminación de que moitas veces o que decía que as institucións promoven actividades culturais casi sempre onde hai máis poboación, claro, evidentemente, hai máis xente, pero tamén o dereito a reequilibrar. Entonces o proxecto chamase Aldear e bueno, está funcionando, está empezando a funcionar, vai haber unha especie de circuitos culturais por toda estas contornas do interior e bueno, nós tamén, que a nosa experiencia que leva xa casi 30 anos de actividades na aldea, pois creo que sí, que é positivo, que chegas a un público completamente diferente, pois de ancianas de 99 anos que cumple a señora Alicia a semana que ven, da nosa aldea, que está vendo películas de cine de autor e asistindo a concertos, hasta, bueno, pois os bebés, o outro día viñaron os bebés a escoitar contiños encima dunha árbore, a nosa casa de árbore, era ben fermoso, non? Porque mentras escoitaban os contos, a nai dáballe de mamar ao neno, ali no alto dunha árbore, e a nena, a lúa, ou mesmo cruzando na embarcación tradicional, que sabes que o batuxo, na Terra Chá, que nós timos batuxos no Miño, e temos tamén barcas de paso, da Pousa, cruzar a xente en río, na embarcación recuperando barca, río, recuperando conto, recuperando historias de barqueiros e lendas, e recuperando esa personaxe na que nós creemos completamente, que son as xacias. De feito, xa hai 5 nenas en Chantada que teñen nome de xacia, unha a nosa filla Xacia, o noso fillo Teixo, de nome de árbore. Creo nesas, que hai que promover todo o que se poda. Nós temos a eiva de que non conseguimos que nos den axudas ou subvencións, pero creo que con ilusión e con forza
e sobre todo con imaginación estamos conseguindo pois, que todos os anos haxa centros de actividades. Moi ben. Pois se alguén máis quere intervir, quere comentar algo. Comentar unha cousa, bueno, Ujú. a raíz da pregunta esta, Adiante. digo, porque nós, por exemplo, que lanzamos a iniciativa Xabarín, bueno, tiña moito que ver tamén coa, bueno, tivo que ver con unha situación que penso que todos sufrimos, non? Que foi a da pandemia e o feito de termos obrigatoriamente que ficar na casa, non? De non podermos sair. E eu penso que aí moita xente tamén se decatou de que ter a actividade cultural, a oferta cultural, pero, bueno, a propia cultura, é unha necesidade para o ser humano, non? E no caso galego, bueno, pois para, bueno, pois a cultura, a propia cultura galega. Digo, en relación bueno, coa iniciativa Xabarín, porque en relación ao que ten a cultura galega, moita xente tamén observou que, claro, pechada na casa, que nese ámbito, no audiovisual concretamente, non había posibilidade de nada, non? O galego non existía. Claro, pero non só o galego, tamén a actividade cultural feita en galego. E que logo na casa, digamos, na intimidade familiar ou pois, dentro das 4 paredes da casa, tamén, aínda que se ofrecese, que non era o caso, a través da televisión, iso é moi limitado, non? Bueno, eu penso que foi algo que, bueno, xa pasou un tempo disto, non? Non sei se as cousas van ir a mellor ou peor, non, aí xa non, bueno, verémoslo. Pero en todo caso foi algo que moita xente percibiu que é unha necesidade para vivir, que non é un elemento máis, non, pois da oferta que pode haber pois en relación a outras moitísimas cousas, non? Senón que é algo que é absolutamente imprescindible, non? E especialmente penso que quen ten cativos na casa, pois se decatou máis, porque, bueno, porque efectivamente unha necesidade evidenciouse, non? Moi ben. Bueno. Temos 2 palabras pedidas. Si. Se querías comentar. Eu que teño que marchar, que Sí, teño a adiante. bicicleta, váiseme facer de noite e ainda teño que pedalear un pouco. Eu marcho agora para a aldea na bicicleta, co meu cestiño e meus zocos. Gracias por tamén darnos a oportunidade aos que creemos na ecoloxía como ferramenta fundamental de cambio do mundo. Grazas, de verdad. Vou pedalear un poquinho. Moitísimas grazas a ti, Anxo. Bueno, pediu a palabra a Alicia primeiro, así que cando queiras, Alicia. Pois, hola, outra vez, encantada de continuar nestes foros. E, bueno, suscribo, comparto todo o drama que estamos expresando e que é tan certo que non ten volta, non? Pero tamén quería, bueno, expresar algo desas esperanzas que todos queremos sacar alá dos fondos dos nosos polgos, non? E é que, bueno, eu tuve unha experiencia da que falo moito e non falaba daquela, falo a posteriori, porque creo que hai que ter referencias, non? A veces para ter esperanzas. E é que eu vivín algo que foi dramáticamente perdido e, bueno, isto foi, sitúo, nun colexio de vila, ambiente castelán parlante, como era Pontedeume, nun gran colexio grande, que é grande, non? E a situación era que familias castelán parlantes, castrapo parlantes e nenos castrapo parlantes, non? Infantil. Bueno, eu aterrizando nesa experiencia que eu procedía de secundaria. E atópome con, o sea, unha situación de rechazo ao galego aparente, non? Pero cunhas profesionais, chapó, por aquelas mestras da pedagogía Freinet, que reivindico sempre, cas que aprendín moito, cas que me formei e me asentei nunha realidade nova para min e que me daba medo, pero elas estaban moi convencidas de que desde 3 anos, no 03, había que facer inmersión lingüística. E aquel colexio tiña a opción da inmersión lingüística, o sea, era unha opción do colexio. E, bueno, asustoume e casi non me atrevía, pero apoiada por elas, fomos pa diante.
E teño que falar desa experiencia, o sea, como ante pais que tiñan certos recelos co galego, nun momento que non estaba moi definida a cousa, podía darse ou non, pero normalmente non era normal unha inmersión lingüística, e se fixo con tal éxito. A cuestión foi ter moita comunicación con aquelas familias e convencelas e demostrarlles como a aprendizaxe de outra lingua, neste caso da nosa, iba supoñer un desenvolvemento lingüístico profundo que vai desenvolver a madurez integral da criatura. E non somente no aspecto lingüístico, que se estaba demostrando día a día como aqueles nenos eran os que destacaban en inglés, e decíano todas as profesoras. Eu estuve durante 12 anos, e xa pasaronme 4 promocións para as miñas mans, e todas as profesoras de inglés que pasaban decían: jova, é que estes nenos como destacan no inglés, pero que desenvolvemento teñen no inglés? Claro, porque son nenos bilingües. E empezaron en 3 anos castrapeando o galego, pero aos 5 anos falaban igualmente ca mesma competencia o galego e o castelán. E se se facían conferencias, que se facían porque nós traballamos sobre a investigación do medio e sin textos, e como tiñamos que traballar todo o mundo integrándonos no medio rural, en que Pontedeume é unha vila, considerábámola ámbito rural, e concienciábamos de cara ao rural, integrábamos nas aldeas dos nenos, había que ir ás aldeas, entón facías un traballo de concienciación na cultura, na lingua, e nas raigames das rapaces. Os resultados foron extraordinarios, porque o teatro se facía en galego, porque nunca se lle obrigou a un neno a falar en galego, jamás. Os nenos falaban o que lle espetaba, pero acabou lle espetando enseguida a falar en galego, porque era unha lingua de categoría, porque era o que facía as cousas que molaba, porque os nenos escribían os seus textos, porque o recitaban, porque facíamos poesía. Bueno, falar galego era unha delicia, era un disfrute, era unha categoría, era todo. Entón os nenos aos 5 anos falaban en galego e escribían en galego e disfrutaban do galego, e había un orgullo do galego. E os pais estaban encantados daqueles resultados. E entón acabábamos felicitando. E aqueles pais que tiñan aquel recelo querían, que lástima nós que nos sentimos, yo non lo doy hablado, es que non lo doy hablado. Pois a ver, inténtalo, a ver se lo has falado, porque como o inglés, se non o practicas non o vas dar falado, pero se o practicas haches a ir. Non trapullas no inglés, é máis fálalo. Pois sí, porque non falas un inglés correcto e moito menos un castelán correcto. Entón acabarás vendo como os teus nenos falan mellor o galego e o castelán, porque facemos un traballo comparativo, un traballo exhaustivo en galego e castelán. Entón acabaron vendo eses resultados de que aqueles nenos aos 5 anos falaban correctísimamente o castelán, correctísimamente o galego e eran os mellores en inglés. Por non decir, e para mí isto ainda é máis importante, o que é traballar humanismo e valores, é que había un respeto á diversidade e aos nenos que falaban galego, porque había poucos. E noutras aulas o que se facía era rirse deles, dos poucos que falaban galego. Pero na nosa aula eran os nenos mimados, estimados, porque falaban galego e podíamos aprender o galego con eles. Entón, ese traballo en valores, en estima, en humanismo, acabaron entendendo moi ben as familias. E houve un recoñecemento, houve uns resultados que hoxe recordan aquelas familias depois de moitos anos, e quedou esa semente. Eses rapaces teñen e seguirán tendo esa competencia. Entón, agora ve resultados, ve rapaces que se dedican ao teatro con éxito, ve rapaces que escriben con, e iso queda unha semente. Entón, creo que o primeiro que tiñamos que conseguir era sensibilizar ao profesorado. E primeiro hai que formalo. Hai unha falta de formación en pedagogías que tiñamos que recuperar moi grande. Por iso, na Rede Galega de Educación e Desenvolvemento Rural reivindicamos un plan específico de educación para o rural, que ten que pasar primeiro por unha formación básica do profesorado, por unha sensibilización humanista e de cara ao rural. E non hai, porque teño que, e casi digo con voz baixa, porque me dá auténtico dolor. Nese mesmo colexio hoxe, todos os nenos falan exclusivamente castelán. Desapareceu o galego. Cando fai uns anos, éramos toda a promoción de profesoras de infantil, que era de línea 2, falando continuamente lingua vehicular en galego entre nós. E esa é a diferencia. Hoxe, as mestras nos claustros non se falan galego.
que referencias se lle está dando ás criaturas. Entón, aí está unha cuestión importantísima, e non digo que sea a única, porque realmente é un aspecto moi complexo, como decíades, e hai moitos factores en xogo, pero este é moi importante, esa concienciación que hai que facer cas familias e demostrando así. Tamén quero ser optimista un pouco basándome neses datos históricos que tamén nombrastes, o caso de Finlandia, que tuve a sorte de estar ali en directo, coñecendo escolas infantis. Creo que coñeceredes o caso do novelista finlandés Alexis Kivi, que cando alá polo 1860 ou por aí se lle ocurriu, xa prácticamente estaba absorbido o finlandés polo sueco, non? Se lle ocurriu escribir unha novela en finlandés e este home acabou no manicomio. O sea, o finlandés daquelo xa era cousa dun tolo escribilo, estaba totalmente desaparecido. Cando, un século despois, máis ou menos, en Finlandia hai varios monumentos dedicados a él. E o finlandés é lingua normalizada e lingua do país. Entón, a veces acórdome moitas veces do Alexis Kivi, que pasmei moito en Helsinki mirando para a súa historia e para a súa... Entón, bueno, que ao mellor nunca se sabe, porque eu estou vendo experiencias como a do amigo Anxo Moure, como ando agora co da rede do rural, andamos contactando con moitas experiencias dinamizadoras do país e da lingua, e estou me atopando con preciosas sorpresas, preciosas e esperanzadoras. Entón, creo que nunca nos temos que dar por vencidos. Moitas grazas, Alicia. Pois damos a palabra a Fernando tamén, cando queiras. Hola, bueno, moitas grazas por todo o escoitado, a todo o mundo. Por suposto, comparto o triste diagnóstico que estamos tirando, ¿no?, de todo o que se fala. Quixera ir un pelín máis aló e entrar logo a pandemia nalgo que a nós particularmente no mundo das asociacións nos pareceu terrible, que mesmo nos lugares onde o galego está normalizado dun xeito ritual ou protocolario ou formal, é tremendamente feble, non? Nos asistimos en pandemia, asistimos, creo que desesperados, a práctica desaparición do ensino en galego simplemente porque os materiais que eran doados de atopar estaban en español, non houbo nin o coidado, non? O que se utilizou con máis medida foi a idea de, bueno, mellor que haxa algo, ainda que sexa en español, cando personalmente eu preferiría que non houbera nada antes de demostrar ao mundo que temos unha lingua que non é suficiente, non? Que non é abonda, que moitas veces é o tremendo problema que xurde entre a chavalada, o de ver que estamos defendendo unha lingua que a eles non lles resulta útil, non lles resulta unha lingua de éxito. Conste que ese mesmo problema está o tendo o español, que ao final a lingua realmente interesante, un dos efectos curiosos non digo que sexa exclusivamente del, pero un dos tamén efectos do famoso decreto do plurilingüismo foi convencer a todo o mundo que xa non é que as matemáticas non se poden estudar en galego, senón que se podes, o mellor que se pode pasar é estudalas en inglés, que non deixe de ser unha curiosa volta de torca, porque estamos acabando con toda a cultura, non? Entón, eu quería valorar tamén, ou que xurdira a valoración dese abandono inmediato que temos, non? De, bueno, se non está subtitulado en galego, que estea subtitulado en español. Se non hai un vídeo en galego, pois válenos un vídeo en español. Se non temos un conto que darlle ao neno en galego, pois mira, agasallámoslo con un conto en español, non? Esa facilidade coa que cedemos, que nos debería facer pensar, porque os que, isto último que vos digo en obviedad, todos os que tentamos criar fillos galegofalantes, rascamos polos fondos de todas as bibliotecas para conseguir atopar literatura en galego, e de repente nos aparecía o cuñado de turno ou o tío de turno con un montón de contos Disney en correctísimo sudamericano, non? Pero bueno, iso é certo, e pues, se faz cabriolas para ocultar eses libros e poñerlos os teus por diante, pero son teta para o sol cun dedo.
pero é verdade que en certa medida estamos como vencidos, ¿no? Pola comodidade que supón todo isto que falaba especialmente Marcos, da inexistencia de contidos en galego en moitos ámbitos, ¿no? Tamén no que ten que ver co traballo, ¿no? Ao final un dos grandes problemas que temos na infancia e na adolescencia é a socialización no grupo. Se todo o mundo fala español, como me vou atrever a falar galego? Curiosamente non pasou ao revés. Cando todo o mundo falaba galego, sobre todo nas vilas, empezaron a entrar os que falaban en español e fomos máis tolerantes, non? Esta idea que eu sempre odiei de que os galegos somos moi tolerantes e contestamos en español a que nos falan español, a mí sempre me pareceu que era unha baixada de pantalóns, perdonando a expresión, pues, bueno, se eu falo en galego, pois falo en galego e non teño por que ocultar, non? Pero bueno, esta idea tamén de utilidade para o traballo está facendo que o paso seguinte, que o da universidade ou da primeira incorporación ao traballo, resulte máis difícil, non? A min gustaría, hoxe en día, eu recoñezo que hai que ter ganas de defender algo para presentarse a unha entrevista de traballo en galego. Pero hai que ter reais ganas, non? E tampouco lle podes pedir a alguén que está no paro, que ten 20 e tantos anos, que está tentando comezar a súa vida, que arrisque as súas oportunidades por unha cuestión lingüística, non? Que como se percibe, non? Entonces, hai todo un medo, non? E despois, como último punto, que, bueno, non sei se queres comentar o que digo, o agradecería, en todo caso. Como último punto quería falar da cultura, pero un pouquiño, cando falamos de cultura galega, parece que falamos de tradición. E eu creo que sería tremendamente importante, a min gustoume moito a intervención de Alberto cando decía que se facía pues, música ou teatro ou o que fora, non entendín que se estiveran representando sistemáticamente cosas de atrás, sino que estábamos traballando no mundo actual, ¿no? E penso que é fundamental, ¿no? E moitas veces parece que se falamos de música en galego temos que falar de canción tradicional, que se falamos de teatro en galego temos que falar de castelao e non, estáse producindo unha cultura nova e debemos promover a creación dunha cultura viva, ¿no? Entón, a veces os sacros lugares, ¿no? Os valores con demasiada ritualidade provocan que dentro de nada vamos poñer o galego nun museo, ¿no? Ou nunha igrexa e ir ali para adoralo, e iso sería o peor dos resultados, ¿no? Eu prefiro unha lingua absolutamente viva e que fale e explique de todo o que a realidade ten. Perdón polo speech. Se queredes comentar, calquera de vos. Sí, bueno, sobre as cuestións que se comentaron agora, tanto por parte de Alicia como de Fernando, non? Bueno, primeiro, claro, bueno, efectivamente, na educación infantil, xa comentaba antes, non? Tanto nas cidades como fora, a situación é como é. Bueno, o galego non existe prácticamente nas escolas infantís. E máis, os materiais didácticos, nós cando fixemos os dos estudos que fixemos, preguntamos por materiais didácticos, evidentemente existe o español no 100% deles, porque xa existían antes, non se ten que incorporar de novo. Existe en inglés nun 80% e en galego está a media do conxunto do país, non? E en galego existía nun 20-30%. Esta situación é algo que, bueno, que é físico, non? Isto xa sin entrar na lingua que emprega o profesorado, non? Falamos só diso. Bueno, o ensino infantil, incluso en entornos maioritariamente galegofalantes, só continúa a reproducir máis, xa non son máis prexuizos, senón máis exclusión do galego aínda, non? E non, bueno, e xa no conxunto do ensino, o ensino, o resultado é ese que se comentaba antes, de que hai 24% de alumnado o que se lle nega un dereito que é o de coñecer, o de ter competencias básicas na lingua do seu país. Que mesmo, agora que se fala tanto desta expresión que a mí non me gusta nada, pero que, bueno, que se emprega de neofalantes, non? Como se houvese unha especie nova categoría que apareceu, porque agora hai que categorizar todo. En todo caso, de falantes que se incorporan o galego e que máis fano con un certo compromiso, non? Iso é do que seguramente habría que falar. Pero se está negando a posibilidade de incorporar ese galego a unha xeración ou xa varias xeracións de rapaces e rapazas, non? Se non hai un coñecemento básico de galego, non hai esa posibilidade de incorporarse.
E logo sobre o que comentaba agora Fernando, claro, a cuestión é bueno, a ausencia, é dicir, que claro, por desgraza, non hai posibilidade de ni siquiera de escoller, non? É dicir, non hai oferta en galego. Entón, polo tanto, dá igual que haxa demanda. Non lle podemos pedir a xente que se inmole, claro, por algo que ni siquiera pode ter posibilidade. Eu non sei, pero por poñer un exemplo. O seguro do coche, non? A lei de seguros, e isto foi unha cousa que nese momento pois, tentou avanzar niso, a lei de seguros recoñece que calquera de nós ten dereito a unha póliza de seguro en galego. E, sin embargo, só hai unha compañía ou dúas, despois de moito insistir, que hoxe en día ofrecen a póliza de seguro en galego. En cambio, todo o mundo, claro, que solución tes? Non tes seguro de coche, polo tanto, non podes usar o coche, entón, polo tanto, nun país como Galiza, vas ter moitas dificultades de desplazamento, non? Ou tes un problema, que isto xa pasou, ademais, chamas á compañía de seguros para que veñan recollerche o coche que che quedou avariado na autoestrada, e se reclamas atención en galego, probablemente porque isto xa o temos denunciado, por exemplo, desde a mesa, teñas o problema de que non, dicir, mire, o meu habla castellano, usted se queda aí en na carretera, non? Claro, bueno, pero estas son situacións que se engaden a todo o que tamén comentaba Mercedes antes, non? A todo o historial que temos acumulado xa, e, bueno, pois entón, en moitas situacións non tes máis solución que a de, se queres sobrevivir, e isto, o alumnado, a mocidade, nota máis, e a infancia nota máis. Claro, hai unha lingua absolutamente prestixiada, unha lingua absolutamente dominante ou esmagadoramente dominante, xa non... Claro, e hai outra que vale para algunha cousiña, non? E, aínda así, moi controlada, para un espazo, claro, bueno, pois o resultado seguramente sexa todo isto. Que tampouco por unha parte pode haber unha culpa da sociedade, mas por outra existe unha a parte máis importante da culpa é dun contexto que non nos beneficia nin como galego falantes, nin como país, porque unha cousa leva a outra, non? Bueno, antes Alberto daba algúns datos ou comentaba algunha cuestión en relación ao rural, pero eu penso que bueno, que ten todo isto, e cando falamos da lingua, bueno, na maneira a lingua tamén reflexo da propia situación na que está o país. Un país, claro, pero tamén temos que ver, digo, na parte de dar esperanza, non sei se optimismo, que iso xa, bueno, xa é outra cuestión, pero de ter esperanza, bueno, que só o feito de que estamos aquí agora falando disto, bueno, un grupo de xente, de que outro día houve unha manifestación moi numerosa en Santiago, que haxa persoas organizadas como as que estamos aquí, para que as cousas muden, dan polo menos posibilidade de que decir, o galego cando menos vai existir, e dependerá de que as cousas se activen moito máis e da posibilidad que teñamos de que mude tamén no nivel, pero vamos, unha sociedade viva, combativa alrededor do galego, por menos unha porcentaxe moi importante, non digo que sexamos moi maioritarios que defendemos o galego, pero somos unha parte importante da sociedade e temos capacidade de mudar as cousas a certos niveis. Por tanto, esperanza hai, porque mentras existamos vai haber esperanza, non? Entón, é iso importante tamén pensalo, porque senón estamos nunha frustración permanente. E, bueno, e o feito de que estamos aquí, digo agora, pero poño como exemplo, e seguramente esta hora está habendo máis actividades, máis actos como este, non? E, bueno, pois é un dato que por lo menos nos ten que levar a pensar que somos máis e que, bueno, posibilidades de mudarlo hai. E logo, eu comentaba antes os datos de persoas que din escrever en galego, porque de falar, bueno, antes comentabas o caso de pais galego falantes, pois que non, bueno, que lles gustaría non falar galego e que fan o posible para que os fillos non o fagan tampouco, non? Pero falo de persoas que ese compromiso que manifestan cunha acción tan concreta como a escritura, non? Cando se dirixen a alguén, ou mesmo a unha administración, bueno, falo en galego, fano moi conscientemente. E ese dato, que nunca se mira, pero que está aí, bueno, pois indica que algo se está avanzando niso, moi lentamente, pero tamén, claro, o que temos por riba nosa, non? Pois tamén ten moito máis poder do que temos nós. E aí está a correlación de forzas onde ten que virar de alguma maneira. Moi ben. Pois se alguén máis quere comentar. Bueno, Alberto, sí, a ver,
dúas cousas así xerais e unha máis particular da cultura, non? A ver, das cousas xerais. Eu son dos que lle concedo un papel positivo ao pesimismo. E isto necesita explicar, non? Porque concederlle un valor positivo ao pesimismo. A ver, é que eu creo que históricamente os cambios nas sociedades só se dan cando hai unha consciencia de que o presente non lle vale á sociedade. E, por lo tanto, nós a esta altura estamos sementando a insatisfacción a respecto da situación presente. E o que manifestamos hoxe cada un de nós aquí non foi máis que iso. Decir que o presente non nos vale. Ahora, decir que o presente non nos vale non quere decir que non vexamos, non albisquemos un futuro. Creo que o dixo moi ben, bueno, pois antes Marcos, dixo de Alicia, a respecto do idioma, non? Por tanto, eu creo que si hai que decir que a situación é insatisfactoria, porque senón é paralizante, é contentarse co que hai. Non? Por tanto, eu non estou nada contento co que hai e fago, pois, no que podo por cambiarlo, non? Bueno, en segundo lugar, vamos a ver, eu creo que a respecto do idioma, ou respecto da cultura, creo que o debate debe se situar no que queremos. É dicir, cal é o obxectivo? Porque teránnos que aclarar aqueles que nos din, ou aquelas persoas que nos din, por exemplo, nun centro educativo, que como lles vas dar en galego si non hai ninguén que fale galego dos nenos e das nenas? Ben, vale, non é ese o debate. O debate é un país, Galiza, ten dereito a que o seu idioma perviva e sexa o seu medio natural de comunicación ou non o ten. Si o ten, cantos menos nenos e nenas galegas falen galego nese centro, máis galego hai que poñer. É obvio. É dicir, nunca situemos os debates nas medidas aquí. Eso é algo posterior. A xente ten dereito á cultura ou non ten dereito á cultura. A partir de aí, falemos de se a cultura tamén crea riqueza e se eso da... Bueno, vale, está moi ben todo. Pero o primeiro que hai que decir é si somos simplemente animalitos ou somos individuos de cultura. E o ser humano, se lle sacan a cultura, sinto moito, animalícese. Pois iso é o que hai que ter claro. Logo veñen as medidas. O sea, canto lle temos que destinar á cultura, que son moitos medios, vale, sí, vale. Canto lle temos que destinar, iso é outra cousa. Bueno, e o galego é exactamente igual, baixo o meu punto de vista. Canto menos galego se fale, máis medidas proactivas hai que facer, claro. Si é que estamos de acordo en que merecemos ter un idioma propio, comunicarnos, en fin, como seres humanos que creamos nesta comunidade un idioma específico e propio, non? Bueno, e a respecto da cultura, unha cousa moi interesante que apuntaba Fernando, vamos a ver, eu entendo que as formas culturais aparecen sempre vinculadas, ou sempre moi frecuentemente vinculadas ás formas materiais de existencia. Por tanto, a nosa cultura tradicional aparece vinculada pois, ao desenvolvemento dunhas actividades concretas, dunhos oficios concretos, dunha forma de vida concreta que hoxe non existe. Por lo tanto, temos que crear a cultura do século XXI, desde o galego e desde o mundo que hoxe vivimos. A ver, iso non quere decir volverlle as costas á nosa tradición. Sabermos o que fomos é moi útil para saber por onde temos que tirar. E recrear esas formas, pois, é tamén unha forma de cultura. Para min, moi respetable, e desde logo, non só é moi respetable, senón que ademais a min gustame, non? Xa entrando nos gustos individuais e individuais. Pero claro, a cultura non se pode cinguir a iso. Todo iso
é dinámico, as sociedades son dialécticas, mudan, e, por tanto, a cultura ten que acompañar a esa nova materialidade. Ben, co cal, quizás isto polo pode resumir dicindo, nós na Casa Museo programábamos concertos de piano. Non sei se alguén entende que isto non é música galega, pero eu aseguro vos que sí. Entón, bueno, pois, temos un concerto de piano pois, de Margarita Viso e Joan Durán, concerto a dúas mans sobre o piano, que se cubriron as prazas. Vale, que non... E é contexto rural. E houve xente que foi a primeira vez que acudiu a un concerto de piano. E salounos dicindo, desde logo, nunca me pareceu que eu aguantaría aquí 2 horas para escoitar o piano. Que maravilla. Pois isto é así. A cultura é dinámica, as sociedades son dinámicas, temos que estar cos tempos e sin esquecer, lógicamente, de onde vimos, non? Que é moi importante para saber a onde vimos. Moi ben, pois alguén quere comentar algo máis, algunha cousiña? Se non, doulle paso a Isabel Calveta, vicepresidenta de AMPAs Galegas. Non sei se quería falar Antón. No, pero... Vale, sí, perdón, Antón, sí. No, Ay, sí. pero Adiante. muy buenas tardes a todas e a todos os que a quen vexo e a quen non vexo, pero está tamén oindo e escoitando. Non teño nada en particular, eu creo que estamos, creo que o decía Marcos, pero podría decir igualmente Alberte ou Alicia, non? Ou calquera, en fin. Mentras loitamos hai vida, non? Hai esperanza, non? Querese decir que o momento é un momento que vamos vivindo desde hai xa anos, non? Pois é complicado, sí. É complicado, pero e non ten un horizonte fácil, non efectivamente é a impresión de todas e de todos, non? Pero todos os esforzos que realizamos desde tantos puntos, porque hai moita xente realizando esforzos, non? Eu creo que é posible que unha parte dos esforzos estén desenfocados, pero todos non poden estar desenfocados, non? E todas as actividades desenfocadas. Deste modo, por que non pensar que probablemente non somos capaces de ver agora unha situación, pero que pode mudar. O importante para nós nestes momentos é tratar de estar o máis afortunados posibles nas nosas accións, nos nosos argumentos, nos nosos proxectos, actividades, na nosa responsabilidade ética e política, non? E claro, pois hai interrogantes. Bueno, probablemente as xeracións futuras nos resolvan algún interrogante, non? Non o sei, non? Non teño variña máxica tampouco, non? Teño, pois, o que eu procuro facer eu mesmo, non? En compañía de tantas e tantas persoas, homes e mulleres no país, non? Facemos o máximo inteligente, a máxima inteligencia posible, un pouco un deber ético e un deber cultural, non? Efectivamente, acaba de decir Alberte, non? Os dereitos, non? Que non podemos negar ás novas xeracións, non? Isto é algo que se está negando no presente, non? E se está negando sempre coa sombra ou coa realidade e o peso de quen nos goberna, non? E é verdad que quen nos goberna é o fruito tamén de quen vota, non? Pero tocantes nesta cuestión e no que falamos, eu creo que se pode separar un pouco, non? Eu creo que se pode separar un pouco de quen vota a quen goberna, non? Quen goberna creo que debe ter unha conciencia e unha responsabilidade política
cultural e social ante o que está provocando, non? Creo que o PP está e quen nos goberna están provocando algo mal para o país, non? En fin, é unha desgracia, non? Non teño máis que, en fin, saudar a todos e tamén saudar particularmente a Alberto, non? Xa había unha temporada que non nos víamos, debo vos decir que foi alumno meu, en fin, como máis xente, claro, pero aparte deso foi un mecanógrafo da miña tese doutoral defendida en 1982 sobre a escola primaria en Galicia no primeiro tercio do século XX, verdad? Era unha tese de máis de 1000 folios, 1100 folios. Bueno, en fin, nada máis, sí. Iso xa Gracias. me acordaba. Grazas, Andón. Bueno, pois Isabel, damos a palabra. Bueno, si non tedes nada máis que engadir, quero darvos as grazas no nome de Ampas Galegas. Foi un foro moi interesante. Bueno, está claro que nos vemos isto con optimismo e imos seguir loitando por un plan específico por manter a lingua e por manter a cultura no noso país. Moitas grazas aos relatores e a todos os que vos conectastedes esta tarde. Boa tarde.